A Sala Carma de Pontevedra daba o seu último concerto o pasado 7 de marzo. 9 meses máis tarde, a Sala de Concertos decidiu poñer en marcha unha iniciativa para chegar a música a todos os fogares. Aproveitando estas festas, o equipo da Sala Carma decidiu converter este almacén nun incrible rastro de Nadal. Podemos atopar o novo merchan do Karma, que o fixo Guillotina Estudio, aparte de, bueno, pues de todos estes anos que levamos, que xa vamos para os 15, pues atopamos mogollón de merchan noso, mogollón de merchan do surfing, mogollón de merchan das bandas, pois como Flip Corale, Heredeiros da Cruz, Novedades Carmiña, Ortiga, sobre todo bandas galegas e da cidade. A música enche cada recuncho deste rastro de Nadal, pero ademais do merchandising e dos vinilos, neste establecemento hai tamén oco para os viños e as cervexas artesanais. Temos unha cervexa con centeno, outra cervexa que é unha brown ale con un pouco de mel, e logo temos unha doble IPA. A doble IPA, bueno, é unha cervexa un pouco amarga e nada máis. Logo temos iso, unha bock, que é a do pequeno, con un estilo alemán un pouco máis forte, tostada, e logo temos unha lager rubia normal que é a do Salnés. Para Marcos Rivas, esta iniciativa é un ápice de alento nun ano tan complicado para a cultura e a hostalería. Por parte do Concello estamos tendo un pouco algunha reunión para ver que podemos facer pois, cos nosos eventos, como o Galegote ou o Surfing de Lérez, que somos os grandes olvidados nestas pandemias, os pequenos eventos, porque outros sí que, gracias á Deputación ou a Xunta, pois seguiron dándolles esas axudas e de nós olvidáronse por completo. Bueno, estamos así, paradiños. O equipo da Sala Carma tratou de reinventarse ao longo de todo o ano. De feito, o pasado mes de suño, a Sala de Concertos anunciaba que non ia volver como unha discoteca e que reabrirían como unha cervexería con música en directo. Así e todo, ese proxecto non se puido levar adiante pola crise da Covid e a moi poucos días para rematar o ano, o seu propietario segue sen saber aínda como e cando van a poder volver. Eu, por min, xa, os muebles os queimo e volvería como sempre. Mentres a Sala Carma continúa coas súas portas pechadas, todos os que queiran colaborar con eles e mercar un agasallo diferente e orixinal nestas festas pode acudir a este rastro. Un local situado na Rúa Nova de Abaixo que estará aberto ata o vindeiro 5 de xaneiro.